Mirade para aí hoxe onde nos atopamos directamente no escaparate. Hola, Pili. Hola. Do Centro Óptico e Auditivo a Estrada, porque claro, pillamos a Pili en plena faena, colocando todo todísimo neste escaparate, facendo ese cambio para un día tan sinalado como o Día do Pai. Para o Día do Pai, sí. Bueno, que estás a facer, que estamos a colocar por aquí e que promocións, ofertas e cousas sorpresas temos preparadas para ese día? Pois estamos colocando gafas de polis que temos agasallos cas compras, temos tazas, pañuelos, entón, pois con cada gafa de polis leva un regalo. Entón, pois vamos a cambiar o escaparate para celebrar o Día do Pai. Leva un agasallo, pero non directamente, terás un sorteo, digo eu. No, a taza e o pañuelo, no, ca compra dunha gafa, pois leva unha taza ou un pañuelo. Ai, así directamente. Sí. Mira, de que sorpresa. Sí, sí. Ah, estupendo, Despois estupendo. temos un sorteo. Tamén. Tamén. A maiores. Si queres, sí. Imos para lá. Ai, Ves por aquí, bueno, contigo. cantas cousas é que nos sorprende sempre Centro Óptico e Auditivo a Estrada. Como vedes, saímos do escaparate, vímonos para aquí, porque entón temos máis novidades a ver que contar. Porque entre todas as compras Mira onde está realizadas, Patricia. Que estará facendo Patricia? está traballando para o sorteo. Tamén directamente para o sorteo de Entre que tes todas as na man. compras realizadas hasta o 19 vamos a sortear unha colonia de polis tamén. Bueno. E aproveitando que é o Día do Pai, pois ampliamos os descontos en gafas de sol hasta o 19 de marzo. Ai, estupendo, pero cantas cousas. E se aínda así, pois non saben Por se cal lle vai decantarse. gustar unha gafa de sol de graduado ou cal, pois temos a opción de un vale regalo. O cheque regalo, que sempre é un acerto seguro, porque a persoa pode poñer o importe. Sí, non ten caducidade e despois pois a persona para que é e listo. E esa persona ven, cambia, escolle a gafa que quere, graduámolo e listo. Bueno, pois eu creo que se está todo dito, que non é pouco, imos a despedirnos de Pili por hoxe, deixamos a Patri aí traballando duramente para o sorteo e convidamos a todo o mundo que se pase, que aproveite todas estas iniciativas. E os descontos en gafas de sol hasta 19. Pois nada, non tedes excusa. Feliz Día do Pai, xa comezamos a celebralo con antelación. Vide por aquí. Chao, chao. Chao, chao.